É que estábamos aquí falando de todo un pouco. Que farta de rir. O sea, que ao final o can chamábase Mis Tetas, É que non? chamábase, Claro. é increíble, porque Aí conecta está ao o final. rollo. Vale. Que pasada, Non escoitara nunca. Como isto da comedia, e aquí estamos xusto falando de comedia, que estábamos falando de comedia xusto Correcto. agora, e estamos no Festival RIR, un festival de comedia. Eu creo que o único festival de comedia de Galicia, pode ser. Rapaces, Seguramente será o único festival de comedia de Allariz, eso casi seguro. seguro, O sea, non eu ao 100% non o podería asegurar, pero creo que casi Dos seguro. que se fan en setembro, sí. Sí. Estamos aquí unha vez máis. Esta mañá estivemos xa aquí falando de todo un pouco, pero agora estamos con outro outfit, podría ser outro día. Sí. Pero estamos outra vez con Pepe Capelán, con Carla Mañas, con Alberto Montes, eu son Óscar Cruz, e aquí estamos pois para falar un pouco de todo. Outro outfit vos. Sí, Porque claro. que nós estamos igual, Claro. pero vos parecedes o avó e o neto que marchou á cidade xa. É verdade. Hostia, pero Pepe que está increíble, que claro. Claro. Haberá xente que está vendo e outra xente estará Que o escoitando porque escoitará isto é un podcast. isto é un podcast, claro, pero hai que decir que é un contido transmedia porque podes escoitar a través de podcast, que é solo de escoitar, como significa en inglés. Archivo.mp3. Claro que podcast en inglés quere decir escoitar. Despois poden o ver en YouTube, en directo, ademais, e despois, en vivo. bueno, espero que tamén, Xa dis podcast como un avó. claro, podcast. Podcast. Ti o que di pizza tamén, non? Probablemente. Mira, vouche dicir unha Ou cousa. dis pizza. Prefiero decir pizza antes que pizza. Eu tamén. Porque a mí a xente que di pizza Pizza. dame Digo, entre ganas de abofetealo ou darlle un abrazo, un bico así na frente. Pizza son os das películas para nenos. Claro, Claro, pizza, claro. os de Toy Story. Pero Boísimas. eu digo pizza tamén, porque para non xogar máis, sabes? Para estar aí en terreo de naide. Pizza. Pizza. Pedilo así a correr, pizza. Claro, poderías tirar un pouco o Z porque son dúas, non? Entonces, pizza. Pizza. Pero non hai necesidade tampouco. No, pizza. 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 Pero xusto, que conta ben o gorro que levas. Agora mesmo Pepe Capelán leva un gorro verde maravilloso, claro, que podría ser de Viona. trapeiro. Pero Claro, podería ser eu agora Zetangana coméndome aquí uns chetos pandilla tranquilísimo, pero non, é un gorro de Piensos Viona, porque falamos na sobremesa de que realmente no cutre está a moda, non? O feísmo, non? No, feísmo. Feísmo O bien. Feísmo, Feísmo claro. bien, Pois claro. unha gorra de Piensos Viona, uns playeros do Lidl, quero decir, é o que está agora petando durísimamente. Creo, como decides os modernos, que o está petando, decides a xente, A ver, os Bueno, modernos, yeyés, por non? debaixo de 40 estás dicindo todo o mundo, que decir, tampouco Claro, falta eu que... non sei os modernos. Pasa que ese tipo de pucho, Sí. que é moi de... Boedo. É moi de espantapalla. É moi dir as patacas, tamén xo digo. Está de moda agora. Claro, por eso Bueno, xo digo, que podría ser o propio Zetangana ou, como diríamos en galego, Celi Horta. iso, de verdade, que sigue facéndome moitísima gracia de Celi Horta. Celi Horta. Non sei se parará algunha vez de facerme gracia. Celi Horta. Pola moitísimo máis. Claro, porque unha tangana, todo o mundo sabe que é unha liorta. Liorta, Pois claro. pues eu creo que Celi Horta. Celi Horta. Celi Horta sería, pois podía ser Celi Horta cantando aquí comendo uns chetos pandillas tranquilísimo. Aquí, agustísimo. Celi Horta podía ser un fichaxe do Celta tamén de po medio centro tamén. Celi Horta da Liga Turca. Imos ver, estamos Sí, porque aquí. estamos fichando moitas cousas turcas, últimamente. Estamos- Telenovelas turcas, futbolistas turcos. Eso non hablamos A ver, imos falar. A ver, logo imos ao chollo, non? Pero isto xa está sendo como unha perfecta introducción do tema. Que vos parece Mujer? Mi hija. As series turcas. Pois mira, Tierra a túa amarga. mujer conocincha hoxe non sabía que foras pai, pero coñecía a hija de Alberto, pero non a túa. Efectivamente. Tierra Amarga tamén é a nova Tierra a nova Amarga. telenovela turca diaria xa, Diaria. que desbancou ni máis ni menos Que? que Arturo Valls. Non pode ser. Que votaron o do Ahora Caigo, ao final caeu. Despois de 10 anos caeu finalmente Non pode ser. Arturo Valls. Pues digoche unha E cousa. meteron Tierra Amarga. É de agradecer que teña un título como Tierra Amarga, porque ata agora todas as telenovelas turcas tiñan relación de parentesco. Claro, Mi claro. hija, mujer, na galega había unha que era irmáns, todo relación de parentesco. Facemos unha película que se chama Cuñaos, bueno, Sí, todo. sí. Pois bueno, Tierra Amarga. Claro, poñerían eso porque alguén aprobaría antes. Correcto. Porque sabes que está amarga a terra. Eu fixe un Sí, casting, esta. isto non me lo dixen ao xantar, eu fixe un casting para a nova telenovela turca, buscaba un actor español. Pero, No, pero no, como español. no, no, Tidas pa turco, joder. Tamén, pero buscaba un actor Moitos español. españoles en Turquía últimamente, e ademais así da túa condición tamén. Chámase Tupé a serie. Sí. Claro, buscan un perfil concreto e eu como teño rotonda, ou como dimos vellos, rodonda, pois igual apoio publicidade tamén de Piensos Viona Claro, na coronilla. moito español en Turquía, Moito español en Sí. Turquía. Sabes a quen non lle foi ben en Turquía? Hace moi pouco. A Roberto Vilar, polo que non lle foi ben, Non. porque
Ten rotonda e doble entrada. A Simeone sí. Sí, Simeone ben. Pedro Alonso, cuidado. Sí. Pedro Alonso. Pedro Alonso o Ollo, seu mellor proxecto Sí. non é La Casa de Papel. No. Foi o outro- viaxe a Turquía despois de Padre Casares. Ten outro, Sí. ten outro moito mellor Sí. proxecto. Así que cuidado, Un saúdo dende aquí. Sí, aquí facendo amigos, bueno. Facendo amigos porque, a ver, pero non se pode enfadar ninguén, porque isto vai sobre o absurdo, non? Veis que como... Oh. Que ben fiado. No, Ai, se ai, que fío. este aquí de moderador Eh? non é casualidade. Non é casualidade porque A levo por lo menos 30 anos facendo isto, desde que nacín, desde o mismo día que nací xa dixen a miña nai, mira que ben isto, mamá, mira que ben. Óscar está de aniversario, por certo, Grazas. Pero non nos trouxo bolsas de chuches nin nada, Nada de nada. No, eu porque non- hoxe en día eu son pai agora moderno, Sí. ahora podía traer como moito unha bolsa de uvas pasas. Claro. Pero repartir chuchería está mal visto agora. Dobos un bico que hoxe en día tamén están moi cotizados, entonces dobos un morreo se queredes. No, A pero min- eso a min- ahora a min pospandemia pagan, a min eso pagan, meu bico xa me paga. Un choque de cóbado, como moito. Pero sí que é verdad que eso agora non podes levar chucherías porque Está hai mal visto. hai nenos celíacos, hai nenos alérxicos aos froitos Sobre secos. todo hai moito pai gilipollas tamén. Tamén. Pero O sea, vos Claro, crees que a culpa non é dos fillos, Claro, a a culpa é ver, dos pais. Entre Carla e máis eu hai como 5 anos, 4 ou 5 anos. Seguía facéndose o de levar chucherías a... Sí? Sí, eu E ti levaba. levabas chucherías? Sí. Pero o teu cumple é aí xusto cando comezaba o curso. Ti Sí. salvas, por eso, Sí. Óscar, ti salvas. Eu Andaba lle non, rascando. Son unha vez me parece que me cuadrou e non levei nada. Eu son do 15 de agosto, que como non cumplir. Home, claro, xa che Porque digo. só se entera a xente da aldea Non tes anos. que eran 3 gatos, dous vellos e unha jaliña. Bueno, pero o 15 de agosto sempre é patrón, quer decir, Na, claro, festivo por... por eso poñía Festivo había por- tarta mil hojas de postre, Correcto. de nata e crema. E chupito de... chimpín. No, chimpín no, como se chama? Champín. Champín. Chimpín é outra cousa, claro. Isto- Son da aldea, mezclo conceptos. En algún momento vai comezar o podcast, pero Sí. antes estou agora desexo saber algunha desas historias de cumpleanos de Carla. Que levabas aos cumpleanos? Era políticamente correcta. Era- E había un neno que era celíaco, entón miña nai preparaballe unha bolsiña de gominolas para celíacos. Claro, pero como vai iso? A ver, para a xente que non temos nin idea, porque agora Para a xente que agora somos sei- que por suerte somos normales. agora sei que hai gominolas veganas e cousas así, pero non sabía que había gominolas para celíacos Sí, tamén. bueno, só había unha, entón todos levaban un cóctel de gominolas e logo o raro tiña unha bolsa cos mesmos caramelos todo o rato. Cos mesmos Pero bueno, caramelos. que se sintise un máis da, Claro. da clase. Como Pues se fora estaba- normal. Claro, como se fora normal, sí. Claro. O certo é El que... tiña que tomalos de espaldas, mirando a parede, non podía mirar os demais. De bullying bien, ¿no? Claro. Claro que sí, home. Claro, Porque que, serán que, as macho, se non, tradicións. se non podes comer pan, pois non vales pa vida, o que queres que che dija, sabes? O sea, Home, ser celíaco con Galicia non é o mesmo que ser celíaco con Cataluña. Que É unha tío, movida, o consumo de pan e pataca, Claro. é religión, claro. Pois outro día estaba aí, non sei, claro, non vai querer vir, non queres vir a contalo, non? A túa Pero muller. Sorpresa, ¿eh? Oh, Pero quen contaba que Isto, a ver, isto é un foro aberto, podedes vir. Os que queirades contar algo, podedes levantar a man e vides. Si non hai contade, COVID non? aquí, dixo Pedro Sánchez hoxe pola mañá que pasa, aquí non había mentres, COVID. mentres non De aquí chupemos para os lá. micros, non pasa nada. Pero sí que un sitio en Santiago foi, ¿no? Un sitio para comer que non vos daban pan, e lle dixo, bueno, é que non todo o mundo come pan a hora de comer. Hostia, non digo mesmo as 400 non sei, as 400 franquicias que hai de pan en Galicia, non? Os 8 millóns de panaderías que hai en Sí, eu Galicia, diría a cada que, esquina. sí, eu creo que hai máis panaderías que bares, que xa é decir, Seguramente. creo, E que as panaderías xa son. Eu tamén coñezo un caso dun rapaz que tiña un restaurante en Compostela que servía a carne sen patacas. Hostia. É pechou, claro. E tamén pechou. Home, tivo que normal. marchar. Ahora abriu un restaurante en Puerto Llano. Claro, aí funciona mellor. Pero, claro, tiña manifestacións de iallos composteláns Home, ás portas do restaurante é que- pedindo que carallo non hai patacas. O sea, te imaginas, claro, servir unha fuente de churrasco No, sin igual patacas. lle poñía... cuidado, o tío poñía igual espárragos. Aí, A plancha. A la plancha, aí, con... Bueno, eso podería comer un celíaco, por exemplo. Pero patacas, nada, patacas non viña nin a saudar. No, bueno. Non mandaba eu, WhatsApp. eu teño que recoñecer que son contrario á pataca, Eu son Como contrario á pataca? Sí, eu son un Pois, gran con detractor sabor, da pataca porque me jode apañalas. Entonces, eu o día que se planten así a media altura, bien. Home, claro, como os tomates, como os tomates. Claro, mentres a seca baixarse, que den polo cu as patacas. Eu conseguín convencer a meus pais despois de moitos anos de que as mercaran. Dixen, hai que darlle gañanza ao pequeno comercio, non? Para ides vos, ademais que poñen un medio ferrao de patacas pa qué? Si pasas un día inteiro apañando as pa nada. Claro. É que este rollo tamén, é que, a ver, sodes moi egoístas, ter unha horta.
en vez de comprar aí as cousas, joder. Que somos moi... Egoístas, joder. Bueno, egoístas ou terratenientes. Non, queredes plantalo todo, queredes comelo todo vos, joder. No, vamos a reconducir isto antes de Veña. que se nos vaya das Imos mans. ao absurdo. En Tínhamos que realidade- falar do humor absurdo. Isto un pouco. Sí, facer humor das cousas máis estúpidas e plantexar situacións que a priori non teñen nada de normal. Ahora vas te poñer en serio? Sí, vamos a poñer serio. Vamos a poñer Hostia. serio. Teórico. Cuidado. Claro, no. Xantou con viño, Teórico. No, xantei con Estrela Galiza. Vale, vale. Gran cervexa. Non patrocinia, Non patrocinia, Non pero patrocinia. a min gostou Como moito. presente. Ben podía patrocinar. Home, eso negociarémolo para o ano que ven. A familia Rivera. Pero que decía que o humor absurdo, pois precisamente xa o punto de partida, as premisas do humor absurdo xa son premisas un pouco que increíbles, non? Fora dun contexto normal. Falábamos de que os grandes referentes, por exemplo, son os Monty Python, Por exemplo. con películas como Los Caballeros de la Jamón, Tabla jamón. Cuadrada. No, Jamón. Carne trémula. Buenísimo. Joder, como Coso de estaba mi madre. Bardem? Non dirixiu ninguén a Bardem como Terry Gilliam. Reservoir 2, Reservoir 2, boísima. mellor aún, Reservoir 1. Un a un, sí. Joder, Gustoume aún. máis a min. Que está grabada en Madrid. ¿no? Pero, Está moi bien Santiago Segura nesa película. ves, que isto todo xa é humor absurdo. Xa é humor absurdo. Entón, isto que, é claro. o bonito do humor, non empezar como empezan moitos monologuistas, que eu creo que é o topicazo de a vos nunca vos pasou que, no, este rollo que un pouco teño un pouco denostado, non, dos monologuistas que empezan, pues viniendo para aquí me pasou no sé qué, o nunca os ha pasado que tal. Agora debería falar Carla, que me está reventando a cabeza por certo, porque non é aquí currucu, que eso xa non pasa. Claro, afortunadamente. Afortunadamente xa non pasa. A nova escena xa non ten esas premisas, por favor. Tip, Verdad, Carla. Home, Claro. somos a escena dos memes. Home, por Memes favor. Claro. que o poshumor total. Non sei o que é, pero Claro, bueno. ese tamén é o humor absurdo, non? Sí. Facer o humor Dadaísmo. visual gráfico que Dadaísmo total. sí, humor instantáneo. Mike Wazowski de Monstros S.A., pero con 2 ollos e que di pan. Mm. E iso é un meme que me encanta. E risa, moita risa con eso. Pan. Ayer vino non sei quién, e es Winnie the Pooh. Claro, o dinosaurio que fa así, claro, eu que sei, hai memes moi míticos que eso é o bo, non, da vosa xeración, que con unha sola imaxe a golpe de vista, pum, xa temos o chiste, non hai que explicalo, Pero é non hai coller que... unha imaxe que quitarlle o sentido completamente. Por exemplo, La Roca, Claro. Dwayne Johnson, Sí. La Roca, Ujú. referente cómico Buf. para a xeración Z, Para todos. totalmente. Sí, sí, sí. E para todo o mundo tamén, claro. Realidade, claro. El en sí mismo xa é dadaísmo. Así, unha foto de La Roca. Xa está. A verdade que sí. Que sí. Claro. Pero un momento, cal é a Roca e cal é Vin Diesel? Porque eu, se os vexo xuntos, non sei que... O sea, sabes, por separado non os distingo. La Roca é un canguro superduro. Vale, por Eu, separado... aínda así, sigo tendo Sí, dúdas, sí, porque é un canguro un superduro, Eu outro sen tamén gafas- fixo eu unha sen de ga- canguro, eu sen non? gafas, Claro. A mí sen gafas valen os dous. Sí, Pero Vin Diesel, É café con... No, café con leite claro, no. é un vasito de Sí, leite. pero Claro. Vin Diesel é o primo de aldea de Dwayne Johnson. Bueno, Dwayne Johnson. de The Rock, de The Rock. É o de triple X. Vin Diesel, velo así de perto e dis, como Bueno. din aí en Cataluña, faltan igual 10 minutos de forma. Sí, o sea, como digo, non é o coitelo máis afiado do caixón, non? No, O mellor, no, así no. pola pinta. Pero Tamén bueno. pensa que son xente que grabando películas, eles non queren especialista ningún. No. Eles van a peito descoberto. Sí, sí, Por eso, no, o como moito en camiseta de tiras, que se leva moito. Receberon moitas hostias Sí. de Nuestro Señor. Que- Entón que, aí joder, non rexen. Pero esa xente para traballar con coches manchase pouco de grasa. Joder, Porque eu teño un sabes? tío que é mecánico e poñías hasta arriba, o sea, chejaba ya merda das uñas hasta aquí atrás. Claro. Estes tíos todo o día con coches fasan furios, ¿no? Sí. Todo o día Tiran oye, moito de gel hidroalcohólico, me parece. impolutos, joder, como é igual que os catálogos de Feuber. O sea, que sale o mecánico arreglando o coche, pero oye, co buzo limpísimo. Dice que Eso non ha sí, tocado un coche en su puta Pero vida. iso é sinal de Claro. calidade para eles, claro. Pero a ver, Carla, ti atopas, non sei, xa, mira, agora acabamos de falar de dous referentes. Un, Monty Python, e outros son os memes. A ver, como, o sea, non é como para comparar O estas inicio e o dúas cousas, final. non? Sí, Pero dos Monty Python, sí que é certo que hai unha serie de cousas que pasan polo medio, que xa falaremos agora, ata os memes. O humor cambiou moitísimo. Sí. Ti, por exemplo, agora con respecto, eu que sei, seguramente con respecto ao que facen ao que fan eles, ou a comedia que fixeron eles, a comedia que se criaron eles, agora a comedia que nos criamos nós e agora a que consumimos nós, seguro que hai unha forma diferente de enfrontarse que a un maneira de monólogo. chamarnos vellos, eh? Sí, nos criámonos con un señor, con un gorro con cascabeles, bailando diante do Vos, rei. claro, Non me estaba sentindo aludido, eh?
Fala por ti. Ah, vale, vale. No, que Pepe, no, por favor. A ver, martes y 13, que? Pepe está aquí comparándome, levasme 10 anos, cabrón. Verdad? 10 anos, en Non serio? me parece, non Sí, me sí. Óscar, igual non me parece, pero sí. Vale, eu son do 86. Quero deixar claro, e Pepe Capelán é do 54. O 54 por polo aí. menos. Sí, máis ou menos. Bueno, pois pues eso, que quede claro. Sí, son da posguerra. Desculpa, Óscar, non quería eu interromper. Pero sí que creo que hai como un enfrontarse ao que ve o show, non sei como dicilo, non? Porque non sempre é stand-up, faz vídeos, non sei, tes moita, o sea, hai moitas calles de comedia polas que sacas todo o material que tes. Sí. Ten que ser diferente. Antes era o club da comedia e todo ese Claro. rollo, e agora é un... Claro, pero por iso tamén o humor absurdo tamén mantívose despois de tanto tempo, porque non precisa dunha calde concreta. O humor absurdo, ao final, nin sequera necesita unha referencia. Facer a tontería pola tontería. É un xénero. Entón dá igual, claro, dá igual o que fagas, se en YouTube, se nun podcast, se por escrito, se na tele, dá igual. E podes consumir, eu podo consumir Aterriza como puedas, que me encanta, Aí está. a pesar de min ser un unha dos vintañera. referentes. No, Pero está pero para guapísimo. min é unha das películas referentes de humor absurdo. Aterriza como puedas e Top Secret, non sei se, pero vamos, Aterriza como puedas e diálogos de memoria, cando Leslie Nielsen entraba cada 2x3 a decir solo he venido a desearle suerte, estamos con usted. Sí, fai moitísima Repetir gracia. ese gag 20 veces, ou Elaine, se lo he dicho en prosa, pero se lo repetiré en verso. Todos en este avión estamos en una crítica situación. El señor Stryker es nuestra única salvación. O sea, momentos moi locos, pero que adoro esa peli. Pero antes que facías referencia, Óscar, a martes y 13, a min non é que me pareza repelente referenciar a Estados Unidos ou comedia en inglés, cando aquí temos referentes. Eu a veces atopeime en conversas con cómicos nas que por mencionar, perdón, a un referente enorme do humor absurdo que é Chiquito de la Calzada. Sí, Joder, home, pero claro, claro, un grande. tío. Sentínme, hostia, como miradas de joder, Chiquito. Sí, claro. Un coño, ¿no? Digo, Pero- Chiquito é puto Dios. Claro, o sea- bueno decir, non te rías. Sí. Un referente, igual que Millán Salcedo, que decir, eu teño aí o meu triunvirato de referentes o sea, de humor absurdo, en España hai calidad. A saco, Chiquito de la ¿no? Calzada, Millán Salcedo, Pedro Reyes, por mencionar Pero- tres Sí. que son a bomba. Entón, claro, eu Ángel Garó tamén no seu tempo foi bastante rompedor, Ángel Garó, sí. Tamén era un representante de humor moi absurdo. Pero refírme A mí molaba de hai- pequeno, que hai Ángel Garó, referentes pero moi próximos Sí. que son a hostia. É dicir, tamén é un topicazo dicir isto, pero igual Chiquito la Calzada en Estados Unidos sería unha superestrela, máis do que foi aquí, que tamén o foi, pero estou convencido que en Estados Unidos houbera feito cine, pero Sí, sí, sí. non Non, con sí, demor. sí, Non con demor, que eso non é cine, eso é, bueno, en fin. Tío. Pero películas, o sea, hubiera sido non sei, un Ben Stiller, un Adam Sandler, joder, con unha industria detrás apoyando a este tío, dándolle valor o que facía. Sí, porque ao final si foi un referente gracias ao programa que presentaba Pedro Carroll, non me Genio acordo. Figura. Genio Figura. Pero nunca tivo máis repercusión máis alá deso, e logo que pasa? Que si tivo imitadores e tal, pero nunca hubo alguén que dixese este tío, vamos a poñelo no lugar que se merece. Eu creo que solo unha vez que estaba xa próximo a morrer ou despois de morto. A ver, eu entendo que hai xente que non lle mole, porque está como moi fora, non entende ese código, ese lenguaxe, pero o que non pode ser criticalo ou ter ese snobismo de decir que humor de segunda, que humor tal, Pero a min eso pareceme... iso existe. Eu non creo que o sea, non sei se me atopei con alguén que me dixera que Chiquito da Calzada non molaba, porque joder, que Chiquito da Calzada de feito é casi como unha movida que hai que reivindicar, non, con respecto ao humor este de Venga Monjas e todo isto que hai agora moi novo, máis directo e tal. Eu creo que está moi Sobre todo preto porque diso. Chiquito creou, Moi preto. creou o seu propio idioma, a súa propia maneira de comunicarse, o sea, tiña a súa propia maneira de contar as cousas, igual que podía ter Eugenio, igual que podía ter Gila, tiña o seu sello personal, e ao mesmo tempo conseguiu que todo un país fixera, no puedo. E hai cómicos que despois, incluso os chanantes, por exemplo, que o que distí, que teñen a referencia clarísima, máis voluntaria ou menos, Sí. e que eu mesmo sorpréndome a min a veces falando, eu uso moito as voces, fago moito show corporal e tal, e recoñezo a veces non facendo hard, pero sí que utilizo moito a onomatopeya. Joaquín Reyes é un maestro tamén Pero, nesto, exacto, claro. Julián López tamén, quer decir, eso, o referente é Chiquito. Quer decir, sin Chiquito non habería iso, ou sería diferente. Sí que é certo que se vai, o sea, que o referente vaise perdendo, dicir, Monty Python agora igual non é, o sea, sí que seguen sendo míticos, Pero- non? pero igual quedan hai un moita pouco xente lonxe nova xa. que xa lle queda lonxe, e sin embargo sí que ten o referente dos chanantes, non? Vaise como recollendo ese rollo, por eso dicía antes. Igual para nós, martes e 13 non é exactamente o referente, pero sí que é Cruz e Raya.
que é un poquinho máis, non? Non sei se pensas que agora é un rollo máis directo, se tes que cambiar ese discurso que había antes un pouco máis parecido pois o stand-up máis tipo el Club de la Comedia, que era como unha movida un pouco máis, non, máis cuadriculada, por así decirlo, ou máis de guión cunha, non, con modismos. Vou ser aquí super repelente. Dalle, Pero, en plan, para a xeración Z e os millennials, como xa non nos queda nada, porque viu a pandemia, viu todo tal, pois pasamos directamente como a outro plano, en plan, o humor que nos gusta é, outra vez, rollo chanante, rollo chiquito, completamente surrealista, venga, monjas da Suiza, porque a realidade non ofrece nada. Entón, pois, imos pasar ao absurdo directamente. E por iso tamén están subindo moitos memes dese estilo. Eu penso a que queda super... Eu creo que sí. Pero ten todo sentido, porque, Claro. bueno, sí que falábamos antes, que hai un humor ou unha premisa de comedia que parte da realidade, que os propios americanos din it's funny because it is true, o sea, fai gracia porque é verdade. Despois, no lado contrario está o absurdo, como poden ser, pois eso, xente como Vengamonjas, como os memes mismo que distí, que son imaxes completamente descontextualizadas. Sabes que, joder, é unha cousa que xa a golpe de vista coa imaxe fora de contexto unha frase xa te fan rir, pero por qué? Porque é algo que é unha estupidez, o sea, como vai a falar un husky siberiano, pero faime gracia, pero un husky, sabes, ou algo así. Pero eu creo que o humor absurdo sempre existiu, e sí, que temos referentes. Eu creo que, por exemplo, o mellor, para min, humildemente, creo que Cruz y Raya non foi tanto, non traballou tanto o humor absurdo como o mellor Martes y 13 ou Faimino e Cansado. Non, eles foron como o mellor máis costumbristas, máis non mencionados, pero os xefes. Creo, pero a premisa dos shows de Faimino e Cansado era completamente loca, o sea, dous tíos que salían, eu recordo velos en directo, cunha camisa vermella, outra camisa azul, fumando e unha copa de coñac, dicindo, que va, yo leo a Kierkegaard, e rollos, o sea, cousas Eso cantaba a xente, absolutamente estúpidas que diciste, como por que me fai gracia isto? Pois faime gracia, o sea, premisas. Sería transgresor hoxe, aínda. Sí que es ver, o sea, Faimino Cansado pode que sexa unha das cousas de comedia que se fixo aquí que segue sendo Eu creo un que sí, pepino. eu creo que sí. De feito, o seu show non é moi diferente ao que facían aí 30 anos. Eles mesmos o din, que fan un pouco o mesmo. E eu creo que sí, que algo tan louco, tan que sí, que falas con cómicos que mencionamos agora, Vengamonjas, etcétera, e son os seus referentes. Claro. Cómicos de stand-up, que decir, o referente máximo. Igual o referente máis intelectual, sendo outra vez pedante, seguir indo un pouco o tópico, pero o referente máis intelectual. Martes y 13 basábanse na imitación, era un pouco máis deslavazado. Sí, era máis personaxe, máis pantomima, pero Cruz sí que... y Raya sí que é certo que era algo máis costumbrista, Sí. un gag Sí, máis, moito pois, máis. la vieja del visillo, Pero moi guai tamén. Pero Martes e 13 tiñan situacións moi surrealistas, o sea... Te decían moi louco. Sí, Millán claro. Salcedo, Claro. xa, sabes, o absurdo nunha persoa. Claro, eu lembro unha entrevista que lle fixeron no seu día a Madonna. O sea, isto non podedelo buscar en YouTube. A Madonna porque- real. A Madonna, sí, Like a Virgin. raíña do pop. A Madonna, Like a Virgin. Unha entrevista que lle fixeron Martes e 13, loquísima, creo que non tiñan nin traductor, Millán Salcedo acabou intentando copular como se fora un can Teño na memoria ese momento, desgraciadamente. así, a propia Madonna que non sabía que estaba pasando. Aí sí que non había límites de humor. Claro. Nin do mal gusto. Eso tampouco. creo Pero que eso, foi- o sea, na tele. Sí, na televisión pública. O sea, para que vos imaginedes o nivel de absurdo que había fai 30 anos. O sea, unhas idas de olla. O absurdo era tamén un programa infantil referente para todos como La Bola de Cristal. Claro. O sea, eso pode ser humor, tiña máis contidos de humor, menos humor, pero era un plantexamento completamente loco. O sea, e creo que no absurdo é onde hai máis comedia, onde é máis fácil sacar comedia. Millán Salcedo, por acabar co persoaxe, se non seguimos, porque eu sou fanísimo, pero é o abandeirado tamén dun xénero que traballa moito absurdo e que a mí me gusta, tamén denostado así pola nova fornada de cómicos, que é o xogo de palabras. Que está como mal visto por facilón, cando en realidad a mí pareceme que a veces é pura enxeñería, sí, eso- o xogo de palabras. Eso ademais é o que triunfa nos memes. E teño que defendelo moitísimo. Nunha entrevista que lle fai Andreu Buenafuente a Josema Millán, que os xunta despois de moitos anos, cuidado, eso de estar moi mal a cabeza, pero que él non, o sea, non podes diferenciar personaje de la obra porque son o mesmo, neste caso. Preguntoulle Buenafuente, tenéis secuelas?
O sea, haber hecho Martes 13 durante 25 años deja secuelas. E dice Millán Salcedo, secuelas no, colegios. Hostia, Cuidado, É para masticala esta, Pero, Claro. non, Eu quedei totalmente. na casa noqueado, como se me dera un puñetazo. Perdón? Explica moi ben o que é Millán Salcedo. Claro, pero, Claro, pero ese tipo de xogos de palabras, que me corrixa Carla se me equivoco, pero é o que funciona tamén un pouco nos memes, non? Ese xogar coas palabras que parecen outras, coa imaxe para crear esa hilaridade instantánea do absurdo. Que aparte de fáciles non teñen nada, porque é super complicado facer un... A ver, sí, pode haber un xogo de palabras que sexamos moito máis obvio, pero polo xeral, facer un xogo de palabras que teña gracia é moi difícil. Penso. Claro. O aí é cando parece que é fácil, non? Cando Claro. é fácil é cando dis, hostia, Claro. que isto podo facelo eu, logo poste a facelo e dis, hostia, pues non podía facelo. A min gusta moito, pero recoñezo que abuso a veces. O sea, xa facendo como doble tirabuzón da coña e exagerando o malo que é. Pero a min gusta moito de ver un ben feito, decir, hostia, que traballo ten isto Ese bo, non se lle corre iba ninguén nunca. Está moi ben, joder. Ese bo, secuelas, Secuela, colexios. colegios. joder, ese é moi fino, pero dicilo, o sea, eu o mellor o penso. Pero non sei se teño a forza de voluntade para dicilo e quedar así como Sí, no, el non sei se podo, Hai que Mm. creer moito niso. Sí. Entón, a ver, estamos nos Monty Python, chegamos aos memes, temos ben acotado, temos os dous paréntesis os temos, agora hai que encher a ecuación aí dentro, non? Sí, a ecuación eu creo que tamén a fomos enchendo con referentes Con referentes por aquí dos que estamos nacionais e internacionais, é dicir, agora mesmo, Sí. neste momento no que estamos agora, que isto é o que lle mola a peñita nova, sí, non? como decides os yeyés, os modernos. Imos como- falar, que onda agora? Claro, que onda? Que onda agora co humor absurdo? Que é o que vos Claro. mola agora do humor absurdo? Que é o que se move. Que é o que se move? Onde está a pomadita? Está bomadita. Claro. Cal é a crema agora? Eso. Que vos mola? Carla, dalle aí. Veña, A que eres a min- representante dos millennials sí. agora mesmo. Bueno, a xeración Z. Millennials son eu tamén, Millennial. Sí. Sí, Eu entro tamén dentro. son millennial. Eu tamén. Ves? Sí, home, aquí agora todo o mundo. No, ti es de Uxes. Eu son como síntome como o señor Barnes co gorro de lá intentando molar Claro. Exactamente. ou premolar. No, a min venga monjas. Venga, monjas. Venga monjas da Suiza, todo iso. Non sei se Noguera conta como Miguel absurdo, Nogueras. Sí, ou como máis por ben suposto. surrealista. Sí, eu creo que é un pouco mesmo, Sí. non? O absurdo surrealista, porque, bueno, para quen non coñeza, Miguel Noguera fai un tipo de shows onde vai fiando conceptos, enlazando cousas de un xeito totalmente inconexo, pero que acaba buscando, non? Como esta teoría dos 6 grados de separación entre ti mesmo e Barack Obama, non? Que di que ti podes coñecer a Barack Obama con 6 persoas de por medio. Pois el vai relacionando conceptos, non? Relaciona, pois, o mellor, a xente que non tira da cadea nos váteres dos aeroportos con Kiko Rivera. E acaba bueno, moi loco, sí, o sea, Non están tan lonxe esas dúas cousas. Sí, xa, bueno, estamos falando de merda en ambos casos, pero que é un tío que a súa cabeza vai funciona dun xeito, igual que outro cómico que citábamos pola mañá, que para min tamén é un referente un pouco do absurdo, do surrealista, que é Luis Álvaro. Sí. Non sei, que Sí. moita xente Me gusta ou está moito. coñecendo agora, pero leva, eu creo que tranquilamente fácil 15 anos facendo monólogos, Sí, sí. con un tipo de comedia moi arriscado aquí en España, que é o que se dá, o que se chama one-liner, que é o chiste nunha sola frase, pero sempre con premisas tamén moi surrealistas. Moi infravalorado ese tío. Sí, para min sí, pero claro, tamén este tipo de humor que ou che gusta moito ou aborreces. Sí, sí. Hai xente, por exemplo, que non joder, que aterriza como puedas e que non me gusta. Claro. Eu sin embargo, adoro esa peli. Joder. Sabes, para min é Aterriza crema. como puedas, pode ser cremita. Mm. Pode ser o culmen, ou unha das... Pode que sexa... No, é que costame dicilo, pero pode que sexa unha das mellores comedias que se fixo nunca. Comedia como tal, porque hai moitas comedias, hai unha lista de feito de comedias en Cinemanía que son, non sei. Mira un ratiño aí polo balado, mira que Ai, ben. pero que bonito, ai, que cousiña. Mira, gusta ya comedia, claro. Bueno, mira, quixo Aterriza vir. como puedas. Quixo Sí, vir, non? quixo vir a... Ao final veu. Sí. Hai unha lista de 100 comedias, as 100 mellores comedias, e a que gañou nese rollo de Cinemanía creo que era El Gran Lebowski. E dixen, bueno, porque o Gran Lebowski me flipa, pero creo, o sea, cando penso nunha comedia, cal é a comedia que máis tal? Pois igual sempre penso, o sea, se penso 3 ou 4 sempre está aí, Aterriza Sí, como puedas. é Pode verdad. que sexa un dos Ou dos Top cumios Secret, que non sei cal foi antes,
Deses cumis de pero humor absurdo, creo que non? tamén Top Secret é un pouco como tamén esa loucura, non? Que logo viñeron outras secuelas, no? Tipo Agárralo Agárralo como como puedas, pero xa foi un pouco coller a mesma fórmula e volver a amasala, non? É como a lenda urbana esta que decían que os donuts caducados volvían outra vez á fábrica e volvíanos a amasar, pois isto é un pouco o mismo, non? Coller xa unha... Non me digas. Sí, bueno, son unha lenda urbana, non sei se é verdade ou non, pero... Deixeinos hai moito, Pero, ainda que non pareza, sí, para min xa agárralo como puedas, estas que eran de Charlie Sheen, non me acordo como Top se chama. Secret. Hot Shots. Hot Shots, Hot Shots. tal, Pero Top sí. Secret, joder. Sí, No, Top Secret, Top Secret era que decía de Val Kilmer, pero Hot Shots e logo isto xa me parece como un pouco demasiado volver sobre terreno xa pisado. Bueno, e hai pelis máis actuais que tamén xogan moito ao absurdo. Non están tan ben vistas porque xa son un pouco máis comerciais, mainstream e tal, pero películas como Scary Movie, Sí, por joder. poñer un exemplo random, Claro, é pero humor a absurdo, min ese xénero xa... gag claro. detrás de gag, é todo super louco. Pero houve momento que decías ti, entendo que haxe xente que desconecte dese tipo de comedia, ou teño xente na casa que poño según que cousas e bueno, directamente non engancha porque lle parece demasiado louco, non entra nese código. E de feito, tamén falábamos antes de o xénero do absurdo en cinema en España, por exemplo, está moi pouco traballado. Está José Luis Cuerda, que fixo unha peli pouco antes de morrer que se chama Tiempo Después, que era unha peli que se fixo case como Última Voluntad, que non funcionou moi ben en taquilla. Malia ser un peliculón, e malia estar feita por un director dos máis grandes deste país que dominaba o absurdo como ninguén, que dirixiu a película A Lengua de Boletas, aquí en Allariz. Aprende con Alberto Montes. É certo, sección. Como se nota que estudiaches, pa vir. Eu estudiei, viñen no tren 11 horas, pois imagínate. E tamén se nos están vendo xente moi nova ou escoitando xente moi nova, joder, José Luis Cuerda, amanece que nos pouco. Non sei, achegadelle algo de todo isto. Carla, que che parece Amanece que nos pouco para toda esa xente nova que está aquí véndonos? Idesme matar. Non a biches. Non a vin. Au, god damn it. Acabo de poñer en evidencia a Carla. Non me gusta isto. No, pero a min solo con que me diga que unha das súas películas favoritas é Aterriza como puedas, Joder, se me ten xa ganado, está. es que A che ver, diga. pois xa está, pois imos por aí. Aterriza como puedas. O teu gag favorito de Aterriza como puedas? É unha chorrada, pero Como cando... todos os gags de sí, Aterriza sí, como a puedas, verdade. sí. Sí, una vez. A Surprise It. Cando están cantando, tocando coa guitarra, fai así, e desenchufa o suero. É meu favorito de todos. Sí. Está aí medio afogando. Sí que hai unha nena, non, que Sí. está enferma que vai nun bo para facer un trasplante. Sí, e a monxa, sí, moi simpático. Pero bueno, hoxe en día tamén hai, dentro do que a ficción, falábamos tamén de que hai referentes do absurdo, non? Está, para min, unha serie que tira moito hacia o absurdo, bastante popular, Brooklyn Nine-Nine. Non? Xa logo para a xente moi cafeteira que non teña así visto esta serie, o humor inglés que sempre tira moito o absurdo, porque, bueno, como os Monty Python, cando fixeron tamén Víbora Negra e tal, IT Crowd, Los Informáticos tamén era unha serie moi bastante de humor absurdo, e bueno, que son referencias un pouco actuais, non? Creo, decir, a premisa de Brooklyn Nine-Nine é unha comisaría onde xa o punto de partida das situacións, dos casos e tal, é todo loquísimo. E sempre hai reaccións absurdas, estúpidas, cousas que na vida real non pasarían. Eu quero creer que a vontade que hai agora de facer produtos audiovisuais que non teñan por qué gustar a todo o mundo, na señora de Cuenca, abra un pouco... Ou o señor que montou o restaurante solo de carne en Puerto Llano, sin patacas. Efectivamente. Quero dicir que ahora empezaremos a ver máis propostas, eso, que non estén dirixidas a todo o público e que sepan que van a un nicho concreto que o vai a gozar, porque Amanece que non es pouco, ten unha cantidad de fans bestial, super fiéis, que encanta e que sinten esa peli como unha religión. Habrá outra xente que non conecte, pero quen conecta vai a fuego. Sí que é certo que é unha desas películas que recita a xente, non? Sí, que dá te sabes gusto os diálogos de recitar. memoria, sí. Pasou tamén no seu momento con Airbag, Correcto. sobre todo co personaje de Manquiña, Claro. que foi unha peli non moi absurda,
Pero bueno, Sigo lle ben. pero A ratos. tamén foi un cambio no cine español, tiña certas premisas un pouco que eran idas de olla. Esa peli sí que conseguiu tamén que toda unha xeración recitara todas as Cultura frases. popular, Sí, pero é verdad que a xente fanática de Amanece que non es pouco, pues fan quedadas para ver a peli. O sea, como un rollo, un movimento fan loquísimo con esa Mola peli, moito con iso. razón, porque a mí parece unha das grandes películas da comedia española de todos os tempos. Esa xente que nace da terra, que maravillosa, claro, é o absurdo, non ten sentido, que cando había por primeira vez era como, isto non ten sentido nada, pero por que me estou rindo? Sí que me recordaba moito aí aos chanantes e todo isto. E mola moito iso, non? Ver como hai cousas, vas mirando cara atrás e hai cousas da xente que che mola agora, pois és moi fan dos chanantes, ves unha película de José Luis Cuerda e dis, aquí estaba, este é o rollo. Ves os Monty Python e dis, estaba por aquí. E logo, claro, hai que ir un pouco máis para atrás para ver que lles gustaba a eles. De onde sacaban iso? Vos tedes algún referente previo a Monty Python? Bueno, está a película esta, Ser ou non ser. Non sei se Sí, viches esta peli, era del Lu, viches esa peli? Pode ser? Non a vin, pero sí que la peli. Pero está moi ben, que é unha peli durante a guerra, non? Me parece que era durante a Segunda Guerra Mundial que criticaba o nazismo, e que parodiaba un pouco o nazismo, tamén estaba de Chaplin e todo isto, pero de onde xurdiu todo isto? Non sabemos. Non sabemos. Imos máis para atrás ou Claro, imos bueno, para xa o adiante? propio... Bueno, supoño que as pelis de cine mudo, Buster Keaton, todo eso, Tamén era humor bastante moito absurdo. slapstick, moito este rollo. Era absurdo iso. Home, Poderíamos chamalo absurdo. había premisas moi loucas, Como non? mínimo era moi louco, claro, unha peli na que solo te valías do físico para xenerar humor, ese tipo de gags, supoño que dan pé tamén estas pelis que mencionamos, parece que non é pouco é máis de guión, pero pelis como Tensa como puedas, hai moito gag físico, cantidad del. Entón eu creo que sí que pode ser, igual non o orixe puro e duro, pero sí que é unha inspiración total, creo. Pues seguramente, sí. Ten que estar por aí polo E humor outra físico. cosa donde creo que nace o humor absurdo, que a min fascíname, e supoño que estarás de acordo comigo, que mellor practica o humor absurdo son os nenos, os cativos. O sea, con esa inocencia, con ese... Claro, porque non teñen filtro. Non teñen filtro, crean situacións divertidísimas, acojonantes, a veces involuntarias e a veces non. Que che xeran, joder, moita risa. Que quisen deixar aí un momento de silencio Claro. porque É eso... un momento tenro, non? Pero Falando de que- nenos. pero Vou que- poñer un exemplo, unha chorrada. Un exemplo que Dalle. é familiar, pero unha chorrada. Veu un sobrinho meu de Monforte, de Lemos, a visitarme a Barcelona, e subíamos no ascensor, despois dun ano e medio sen vernos, subíamos no ascensor a ver a meus pais, a miña nai, e no ascensor, subimos no ascensor, tal, pecha, e claro, el ten 5 anos. A súa cara toca, o sea, está á altura Do botón. dos meus... No, Dos teus... E o primeiro que fixo, antes de decir case hola ni nada, darme un golpe e decirme, aquí tes os huevos. E pareceume, joder, non sei se... Maravilloso, claro. Non sei, pareceume maravilloso. Sí. Doeume, pero pareceume maravilloso. Digo, e isto ahora? A santo de que? O sea, isto é un gag, é unha putada, que carallo é? Pareceume, o tío, por que fixo iso? O sea, que... Claro. Bueno, era o seu saúdo. Saúdo COVID igual, non sei. Saúdo COVID. Entón, a ver. Imos chegar aquí. Isto parece un diálogo de Platón. Que gran grupo, Gustábame moito a min Platón. Guapísimo, o diálogo de Que Platón, era un el sueño de rubio, era un Morfeo. rubio e un moreno que tocaban así a guitarra. Acordade os de Platón? Joder, tiña unha balada, tiña. Todo humor ou o humor xorde do absurdo ou todo o humor é absurdo, entón, ou sexa, porque estou vendo que prácticamente todos os referentes dos que falamos son absurdos. Entón o humor xorde de aí e despois pódese matizar, non? Hai comedias que sí que están máis preto do drama e que non sei, pero a comedia ten que ser absurda por definición. Eu creo que non, o sea, se me permitides... Eu non vou nin a contestar. Non, eu creo que non. Creo que non, que hai un xénero da comedia que precisamente nace de algo real, algo tangible, palpable, algo que todos podemos vivir e logo si deriva. Normalmente na comedia hai unha premisa, non? Desenvolvemento, hai un xiro que é onde entra a exageración, bueno, depende de como queiras construir o gag, non? Pero e está o peche. E despois pero sempre nace dunha situación real que pode ser ir ao supermercado, non? Eu que sei. E de aí desenvolvemos un gag, unha situación, un sketch X. Pero o humor absurdo xa o plantexamento de base é absurdo, quer decir, xa é algo que é irreal, que é ficticio. Eu que sei, non sei, pois é que non che sei dicir agora, pero
pois o sindicato de velutinas galegas, sabes? Pois é algo como se van a crear un sindicato galego de velutinas? Claro, É non algo, poderían. bueno, pois un sketch podría partir da base dunha rolda de prensa que estamos aquí dando o sindicato de velutinas galegas, non? Porque X. É un gremio que polo visto non se coñece moito porque despois cando chama a xente non está aí a lista de como lle chaman as velutinas, que lle chaman vespertinas, alienígenas, Claro, pois comunistas. imagínate que nos estamos aquí, o sindicato de velutinas, pois denunciando que nos fan mobbing ou racismo e xenofobia, non? Por parte da avispa galega. Pois eso sería un absurdo. Eu creo que aí se diferencia un pouco a comedia, non? E claro, sí que é certo que é un absurdo, pero tamén pode estar conectado con algo da realidade, non? Por exemplo, poderíamos estar facendo ese sketch das velutinas en realidade estar falando de algo que está pasando agora ou dos sindicatos ou de, non sei, tipo de o Fronte Popular de Judea e todo isto, non? Que conecta sempre con algo. Claro, ese gag, por exemplo, para min de Monty Python, de La vida de Brian, para min é atemporal. O de Claro, Frente totalmente. Popular de Judea, Frente Judaico Popular, quero dicir, é algo que perdura nos anos porque Versionable, claro. Hai cosas absurdas que parece que marchan, non? Que un pouco aterriza como pueda, así que parece que escapa un pouco de intentar conectar coa realidade un pouco, non? E ás veces ou non, como neste caso do Frente Popular de Judea e tal, que quere conectar coa realidade. É un absurdo, como unha situación moi absurda, pero que na vida de Brian hai moitísima crítica social, non? E quizás porque a política é algo que forma parte das nosas vidas diarias é algo que está sempre presente, non? Faise moito humor político, sempre se fixo, cando se pode, claro, cando che deixan, pero a política que forma parte do noso día a día, do noso cotián, é unha fonte de comedia brutal, vamos, o sea, que nunca tanta comedia se fixo como cando Rajoy foi presidente do goberno, o sea, con eso digo vos todo. Entón, E hoxe que falábamos dos límites do humor, moito chiste se fixo con que Rajoy caeu do helicóptero, Moito chiste, sí. Pero se morrera, poderíanse facer chistes ou sería como o de Carrero Blanco? Faría os Carla todos. no, claro. No, pero claro, por que chiste, o sea, Carrero Blanco tamén houve un momento onde chiste Bueno, sí. tamén houve unha tuitera que foi denunciada, que tamén Sí. ao final quedou absolta, ¿no? Quedou así Sí. a cousa, ¿no? Pero tamén Sí, estivo pero, a piques. claro, ten antecedentes agora. Agora ten claro. antecedentes, claro. claro. Ten antecedentes. Claro. Non pode optar a O unha rosa tuit. pública, claro, Sí. pesa aí o... Non pode facer chistes, por exemplo, agora de Ortega Lara, porque Mamá, claro, estaría mal visto. Estaría moi mal visto. Eh, Ponen estes silencios que se xeran como dicindo, non sei se dicir Estaría algo, mal vou dicir visto. algo ou entrará a fiscalía. Claro, arroba No, no, fiscalía. Isto é o que non pode pasar. Fiscalía, faloche directamente a ti, fiscalía. Imos a ver. Non pode pasar isto, non podemos ter medo de dicir chorradas, Claro, pero aí reside o absurdo tamén. non? Un pouco. Decir un pouco a primeira parida que se che ocurre. Respondiche a pregunta que fixo... Si, eu si, Sí, Non sei, pero... non sei que pregunta fixen. No, é que preguntache, é que eu, Sí. eu non quería contestar, pero agora vou contestar. Dalle, dalle, No, dalle. vou dar a palabra primeiro a Carla, pero Veña, a Carla. pregunta que facías é se todo humor nace do absurdo. Sí. Sí. El non sei que dixo a velutina. Eu dixen que no, eu eu dixen dixen que no. É que Eu dixen estaba que hai pens- é Que o absurdo parte do humor, non? claro, que hai humor que nace da realidade e hai humor que Vale, parte xa vale. dunha situación É que absurda. non te escoitei. No, xa non me extraña. Como, nin ti nin ninguén. Houve xente que aos 2 minutos xa cambiou de emisora, cambiou de podcast para poñer estirando el chicle. Está xogando Depor. No, perdón, para poñer Tristes en la ciudad. Moi ben, Oh, mama. Carla, Podcast maravilloso de Cibeta. Ti crees que, perdón, que ocupe o teu papel agora, crees que o absurdo é a orixe de todo humor? Non, creo que facer humor absurdo é máis divertido para o cómico que para o público tamén, pero facer humor absurdo é a forma que ten o cómico de divertirse. Que moi interesante. O resto do humor é un humor que o mellor estás traballando, estás pensando, o humor absurdo é pura diversión. O humor absurdo é pura diversión, No, pero é moi bonito, Identifícome moito. Eu non sei se estou de acordo con vos. Eu creo que se entendemos a exageración como absurdo, pois senón todo humor, o 90% do humor é exageración dun feito, dunha idea, de tal. Entón, creo que sí, todo humor ven do absurdo. Pero, indo o que decía Carla, eu cando fago comedia, cando fago stand-up, as partes máis loucas, máis exageradas, máis estiradas, que no meu caso é gran parte do show, porque gusta moito o absurdo, a improvisar, e facer moito parvo, son as que máis disfruto, e hai veces que case que disfrute o público é o de menos. O sea, sei que por contagio vai disfrutar a maior parte das veces, outras non. Pero casi que o de menos. Sabendo que disfruta un, é como, oye, pois malo será que non disfruten o resto.
Sí, sí. Así que eu gozo moito. Sí, a verdade que é moi boa definición, Carla, porque eu non o pensara así, pero é verdade que cando un ten comedia dentro, non? Cando lle gusta Fala pouco, pero... rir, claro, cando fala palabras diría. A ver, imos preguntarlle máis cosas a Carla, entonces. Oh, Dios mío. Estudiaches? Que viña dende Vigo. máis canos. Non preguntes, Mandándonos WhatsApp, que entra mañana. non preguntes que quedamos mal Vale, tú unha te vez máis. preparas el 2, yo el 3 e el 4. Venga, e así. Pero mira, xusto que vos iba a preguntar agora polo voso arte a hora de facer comedia. Carla, ti xa actuaches en directo? Xa te subiches un escenario e actuaches? Non. Cantas ganas tes de facelo dun ou 10? A ver, eu sempre tiña 10. Que pasa? Que agora coñéceme máis xente. Entón non teño ese anonimato que hai ao principio, que podes facelo mal, senón agora se me subo a facer stand-up e o fago fatal, que pode que ocurra, vai non saber todo o mundo. Antes era como, bueno, ninguén me veu, sabes? Pero bueno, a ver, sí, terei que facer stand-up en algún momento porque xa están... Podes ir a Puerto Llano a facer stand-up. Que... Hai un restaurante por onde exemplo. che poñen carne sin patacas. Ir a sitios, claro, te ou coñece menos Daft xente. Punk, pon unha máscara ou algo así, a ver, proba os chistes, a ver se funciona. Eu, desde a miña pouca experiencia, direiche que hai dous tipos de cómicos. Os que algunha vez se petaron a hostia e os que minten. Eso é así. O sea, todos, quen máis, quen menos, en unha, en máis, en varias, en múltiples ocasións, nos pegamos un hostiazo como un mundo. Isto de chegar e xa escoitar os grilos, nada máis te... O sea, e non significa que non teñas talento, que a túa comedia non sexa boa, que tal. Pode ser que non é nin o momento, nin o lugar, ou que non conectaches. Hai múltiples variables, pero si tes ganas e sobre todo tes intención, tarde ou cedo chegará o teu momento. Se hai talento, vai a sair. É o que penso, vamos. Xa che digo, non é que fixera tampouco moitos monólogos, pero é o que penso. Habendo talento e ganas, chegará un momento no que eso saia, sabes? Que aflore. Como decían en Parque Jurásico, la naturaleza se abre camino. Pero que ademais iso de fracasar diante do público ten que pasar en todos os ámbitos, non? O sea, xa sí que é certo que a comedia é unha movida moi... Estás ti só aí. Sí. Ademais, Eu creo que é o xénero buscar... máis jodido, Tens que buscar unha reacción moi concreta. O sea, se funciona, a xente ri. Se non funciona, non escoitas nada. É unha movida. Non é como un grupo de música que pode estar aí, a xente igual está ao seu e tal, pero ti non sabes, se lles gusta, ao final aplauden e non pasa nada. Pero a xente non aplaude ao final dun chiste, claro, é unha movida. Pero ainda así, algún día o farás. Non me queda outra, E non sei se xa estás pensando en como facelo. A ver, eu texto teño. Moitas veces, cando vexo que... Cando me gusta moito algún bloque que escribín e sei que non vou facer stand-up próximamente, e cando fago un vídeo ou meto no podcast recíclalo ou e en Twitch, tal. moitísimo. Iso mola. Bueno, que escribir realmente, quero decir, facer comedia, moita xente pode pensar, aínda hai xente que pensa, aínda hai xente que cree que os monologuistas, que os cómicos, que as cousas que se nos ocorren así no momento, pero que Falamos do Óscar antes sí, xantando. en realidade hai un gran traballo de escritura detrás. Eu falaba con un dos grandes cómicos galegos, que é Osvaldo Digón, que hai que escribir todos os días, hai que escribir, facer o traballo de escritura todos os días, aínda que o que escribas che parece unha merda, deixao, non o tires á papelera, gárdao, volve a revisar, vai aprendendo, porque escribir tamén hai que aprender a escribir comedia, non? E é un traballo constante, hasta dar, primeiro dar co teu estilo, dar coa maneira de contar as cousas propia, que a min pareceme o máis importante dun cómico, ter unha identidade propia, porque senón despois tamén eu estou cansado de ver monólogos que parecen os cómicos sacados dunha churrera, sabes? Que lle dan unha manivela, Sí. e sale fulanito non sei que, menganito non sei cuánto, todos co sello del Club de la Comedia, Claro. e son todos iguais. Todos empezan os chistes. Pues me ha pasado el otro día yendo con mi novia al Ikea, non sei que, e ao final dices ti, joder, Sí, pues non me di nada. É o que decíamos antes, que eu creo que eso está cambiando afortunadamente porque hai cada vez máis público Crítico. Sí. máis público que investiga, que ve comedia de fora, Que lee, ve que comedia claro. de aquí. Sí. Eu canto máis, eu levo tamén moitos anos facendo comedia, desde 2008. Joder. Ou mama, Ou mama. Ou mama, cantos anos son iso? Imos contar. Un... por facer un pouco aí. máis de 10, vale? E canto máis fago, máis en serio me tomo o chollo. Claro. Non é que antes pensara que era, evidentemente, eu sempre tive traballo para escribir, e sempre valorei e fixen porque a xente valorase o meu traballo, pero cada vez tamén a comedia é mellor, Sí. co cal ti cada vez tes que ser mellor, tes que dar un plus, ser máis original, saírte dos chistes, claro, que dis, tío, teño bloques que falaba de tipos de borracheira. Claro, tío. Eu tiña bloques de
como ligar. Claro. Eu. Bueno, para min tes o Facía mellor chiste. bloque da comedia nacional, por si alguén non viu Alberto Montes, por favor, ide a ver que é o bloque sobre a Guerra Civil. E deixo aí. Deixémolo aí, porque O bloque ese ainda o fago. Ese asegurovos, para a xente que nos estea escoitando, Alberto Montes, por favor, se o ides a ver, pedídelle que vos faga a Guerra Civil, porque para min é dos mellores bloques de comedia ever. Non quero falar de min, ni moito menos, pero isto, joder, eu sou un tipo así, bueno, en fin, que nunca me pasou o estilo dos músicos acabar un bolo E que che pidan. que me pidan facer iso. O sea, pasoume algunha vez con la Guerra Civil, que é unha cousa moi absurda, precisamente moi louca, 8 minutos. De feito, foi o bloque que viu alguén e que me abriu as portas de Comedy Central. O sea, foi como o escaparate de decir, esta merda hai que gravala. Alguén dixo iso e abriron as portas, eu nese momento non tiña vontade de enviar nada ni nada, e a partir de aí tal. Pero, non sei que vai decir. Eso, que lle dou moito mérito ao traballo, é artesanía pura e dura, é dificilísimo, e como referente unha rapaza que agora leva moito tempo traballando o seu stand-up, a súa comedia, que é Charlie P, cómica catalana, que estrea agora, o mes de outubro, a súa primeira hora de stand-up. Ah, que guai. Despois de probablemente 6 anos. Claro. Adicándose, Ter unha hora, cuidado, adicándose Moito, escribindo e indo a open mics de forma regular cada semana. Ela, de feito, dirixe e leva varios opens en Barcelona, fai radio, fai televisión, pero tardou 6 anos afinando o material para ter un espectáculo dunha hora, co cal eso fala do difícil que é este traballo e tamén da xente que o toma en serio. Claro, pero bueno, estamos falando do punto de vista, digamos, clásico da comedia, do que tendemos como o facer monólogos ou stand-up, pero, por exemplo, tamén a mí me parece interesante o que plantexaba Carla, que é dicir, que cando ela ten un bloque X, pois fai 20 anos non tiñas a oportunidade de reciclalo en un vídeo de YouTube ou en, sabes, ou en un podcast, quero dicir que ese traballo que fas ti diario de escribir e tal, esa saída que lle das, eu penso que tamén é bo porque tamén che sirve para testar, non? Sí. O mellor o teu tratar de buscar un estilo propio, non sei, que feedback tes das cousas que compartes? Moitas veces, por exemplo, o mellor escribo dunha forma en Twitter, según a recepción que teña, uso no podcast escrito de outra forma, bueno, lido de outra forma, moitas veces senón xa o transformo de todo para Twitch. E vou probando cal dos tres funcionou mellor. Claro, pero o feedback, por exemplo, claro, para probarte, digamos, o Twitch, por exemplo, ou YouTube, que é unha canle onde ti falas a unha cámara, pero bueno, hai espectadores aí detrás que van a opinar, non ao mellor en tempo real, pero sí é moito máis fácil opinar e ser cruel cando algo non che gusta a través das redes sociais que en directo, porque a veces en directo hasta che dá pudor, non, ou tal, pero eso, pois, se o feedback é positivo, eu supoño que eso tamén che sirve de acicate, non? Para plantexar de alguma maneira o poder lanzarte a un escenario con público en vivo. Pero que presión é isto? No, é simplemente interese, porque eu, por exemplo, a min pasoume o contrario de Alberto. Eu levo, pois, creo que 4 anos sin actuar. Eu chegou un momento que, bueno, pois, vin que o público cada vez era máis exixente, que me parece maravilloso, que a xente cada vez entende máis de comedia, e que ao mesmo tempo eu non me vía capacitado para ser capaz de desenvolver unha comedia que eu considerara de un nivel suficiente para o que a min me gustaría facer. Entón, real que eres o teu primeiro censor. Sí, exactamente. Eu cheguei a un punto que dixen, non estou preparado para seguir facendo comedia, stand-up, clásico, monólogos, porque non me vexo coa calidade ou coas ferramentas ou co que se ten que ter para poder facer hoxe en día stand-up, non poder atopar un estilo propio, poder atopar uns bloques que me representen, onde eu estea cómodo. Claro, eu fai 10 anos, pois facía chistes de, como decía Alberto, pois de ir de borracheira, de ir a ligar a Santa Comba, de mover os marcos, de non sei que. Claro, eu hoxe vexo eso e digo, madre mía, o sea, claro, a xente se ría, pero eu mismo, de xeito autoexixente, digo, non é suficiente. Son capaz de facelo mellor? Creo que non. Entón, creo que é mellor unha retirada a tempo, non é máis honroso que non seguir
digamos, postergando, non? É un chorón. Non, eu é o Eu que, que claro, a ver, penso. a ver, o sea, entón, Pode, pero non quere. Non, eu é o levas, que penso. cantos anos levas en facer stand-up, entón? Agora Pois uns 4 anos ou así. Uns 4 anos. Sí. E agora, despois de 4 anos, porque o mellor naquel primeiro ano, naquel segundo ano, dis, estou nos meus 13 de que non consigo. Agora non tes ganas? É que non o voto nada de menos, Non. Eu Pola presión, porque... non o voto de menos porque, bueno, sigo creendo que cada vez estou un pouco como máis fora dos novos códigos, que cada vez o público é máis exixente e eu tampouco me sinto como tan preparado como para facer comedia para un público tan exixente. E logo que me dá, non preguiza, nin medo escénico, pero é que esas, joder, isto igual vai a sonar pedante o que digo, pero joder, a soidade do cómico, que a veces te tiñas que ir, a mí me ten pasado, ir dende Coruña ata Vigo, a actuar ás 11 da noite, que chegas alí, que tal, que si proba o equipo, que si non sei canto, que si che regatean o caché, que logo volves para casa a unha da madrugada, ti só cansado, non sei que, un xoves, ir a actuar á Asociación de Amas de Casas Rurais de Vilacuxos de Abaixo. Quer decir, son movidas que diste, joder, chega un momento que xa me volvo moi vago para eso. A comedia de carreteira dá para 4 ou 5 podcasts. Pero en realidade a comedia é esa, non? Ou sexa, o oficio de cómico, polo menos ao principio, sí que ten que ser ese, non? Sí, Home, claro. Parte unha escola, unha mili, Ostras, caralluda. madre mía. Razón Pepe que é moi... Eu, por exemplo, teño moitas ganas, mono, dende hai moitos anos, de traballar, porque eu fago comedia e cando fixen teatro sempre foi eu só, pois, facendo monólogo. E teño ganas de traballar con xente tamén. O sea, compañía, ensaiar, con xente, ver a xente, ler un texto con un compañeiro, mirar a alguén aos ollos, traballar en grupo, morro de ganas. Ir só pola vida e... Habrá quen lle guste, lobos solitarios e xente que lle mola ir a unha cidade, coñecer unha cidade, sair de festa, godallarse, tal e cual, pero queima, cando faz 3 ou 4 anos e tes 25, mola. Pero cando tes 40 xa non Pero mola cando tes tanto. como Xa te digo Pepe eu, Capelán, 52, Claro. tens que estar tal... No, a mí, oye, que é a miña opinión personal e moita xente me dixo, tens que volver e tal, pero é que estou moi cómodo, así, sabes, realmente, non sei, quer decir, a min gustaríame volver a ter esas ganas que ten Carla de probar sin que teña medo, o sea, o medo escénico non vai desaparecer. Encántame que estás sendo o comodín aquí. No, eu xa te digo, o sea, Carla igual eso, xa non fai nada, no, eso non vai a desaparecer, pero que tamén por outra parte é adictivo, é unha droga, esa adrenalina de joder, ter o poder de facer rir a unha sala de peña, o sea, eso eu creo que hai moi poucas drogas que se parezan a ese efecto, e digo eu que provei moitas. Pois eu nunca cheguei... Pensei que eu nunca provei drogas. Eu fixen unha vez un monólogo nunha presentación dunha serie que tiñamos que se chamaba Conversas con Cunqueiro. Sí. No, xa aparentemente o título invita a jajaja. Pura risa. Conversas con Cunqueiro, como desternillante. Era de risa, pero non había moita risa, non había porque era moi novo e non había moita historia aí tampouco, pero que fixen un monólogo para presentalo, un monólogo que non tiña nada que ver coa serie, pero non me molou, tío. E non foi porque non se rira a xente, tal, non cheguei a pegarme a hostia como tal, pero non me molou, tío. Eu falabo onte por aí cun rapaz tamén, que Samuel París, que ten un podcast que se chama MBA Mal, e faloume, desveloume que a él gustaballe moito o stand-up, e eu dicíalle, joder, eu non podo, tío, flípame, encantaríame poder facelo, pero non sei por que non me sentí incómodo cando fixen. Sin embargo, sí que me apetecería facer algo con alguén. Se estivera con alguén, pareceríame non máis sinxelo, pero máis divertido. Sí que é certo que me parecería máis divertido. Non sei, disfruto moito o stand-up. É unha fórmula que funciona moi ben. De feito, aquí en Galicia estámoslo vendo que hai moitos espectáculos, espectáculos de monólogos que cantos máis mellor. Sí. Eu tuve a sorte de actuar con Alberto unha vez en Ourense, non sei por que non actuamos máis, pero eu tampouco. No, pero sí que hai que non quero quedar eu aquí de sobrado, pero quedounos un espectáculo os dous xuntos bastante cuco, as cousas como son. Bueno, sí que é verdad que aquí en Galicia os dúos, bueno, aquí en Galicia, en España e no mundo, os dúos, as parellas sempre funcionan porque un mata e outro esfola, como decimos en galego, non? Quer decir, un tira e tal, un centra e outro remata. Iso é unha das fórmulas da comedia e é doado facelo, moito máis doado facelo entre dous que un só.
tamén o feito de facer un dúo ou actuar 3, 4 tamén é un paso previo a deixarse a levar e actuar só. A voar só. Claro, hai moita xente que empeza facendo ou espectáculos conxuntos nos que cada quen falla a súa media hora de comedia, de stand-up, e despois ao final tamén un pouco entreno ou repartir a hostia, ou repartir a experiencia, os medos, tamén a forma de empezar. Eu igual, empezando hoxe, igual eso, en Barcelona hai unha escena moito máis... Cando empecé non había nada, actuabas en bocadillerías, era todo moito máis Chusco, claro. Precario. No, pero Agora hai afortunadamente... micros abertos casi cada día, clubs de comedia, bueno, o mundo podcast, que é o refuxio do axuda tamén, claro. o refuxio do cómico tamén para xenerar material e para un pouco deixarse ver e darse a coñecer. Eu tamén teño un podcast, por certo, chamase Bueno Carallo Bueno. Bueno, carallo, bueno. Con Eu tiña un, pero... Pois xa non tes, non? No. Pois entón, para que digo. me interrumpes No, logo? pero fago pulseras de Non fío. pero non falamos, por exemplo, facer isto pulseritas de... imos ter que rematar, Que porque pena. xa me fixeron porque un sinal que quería falar dun referente do humor Claro, absurdo en Galicia. E non quero que remate Vale. o programa, ides ter que perdonar, pero non vai rematar o programa até que falemos do como que non. Exactamente, como que non radio, que é un programa da Radio Pública Galega, onde, pois, sendo o único espazo do humor dentro da Radio Pública Galega, digamos, o plantexamento é xa un absurdo en sí, é un programa que non ten nin pés nin cabeza, que creou o seu propio universo, a súa propia metalinguaxe, e claro, se eres capaz de entrar en ese universo e facerte un pouco ao tipo de chistes que temos ao noso propio código interno, que é o que pasa cos chanantes, é o que pasa con moito do humor absurdo que tes que entrar en ese código. Pois recomendo vos, como que non, podelos coitar na Radio Galega en podcast tamén. E que ademais é que eu creo que é un dos sitios, e mira que estaba iso, na Radio Galega con a Cale Pública e tal, pero creo que era un dos sitios máis libres aos que ir a falar, Sí. Eu creo que dixen unha de barbaridades nese Sí, programa. sí, eu digo porque formo parte do equipo, por sorte, dende fai 2 anos xa, este vai ser o terceiro. É un espazo absolutamente libre onde pode vir quen queira de convidado, pode dicir o que queira, non hai censura, non... E logo, eso, pois, o absurdo das situacións, dos xogos que se plantexan, dos colaboradores, das seccións, é todo como... Que locura é esta, o sea, hai moita xente que a primeira pregunta que fai cando remata o programa é a que me trouxeste? E o seguinte que din é, por favor, quero volver. Sí. Porque, Por favor, bueno, ti sabes porque eres un dos Invitado convidados... platino. Sí, convidado platino. Eu, de feito, que mandei unha mensaxe a Carlos Tesandí e aproveito que quero volver. E que leve a Carla. E que leve a Carla. Carla, fuches Home, unha además, vez Carla sendo de como que Vigo. non? Que de Vigo. Carla, sendo A ver. de Vigo, pois mira, vou unha nota, xa lle vou a comunicar eu Claro. agora ao noso CEO, Claro, por favor. Carlos Tesandí, que por favor Carla Mañas ten que vir de convidada o como que Eu non quero está volver tempada. que foi o campeón dos tiros de... De los tiros de É baloncesto, verdade, é verdad. Cuidado. Eu non fixen nada Que nese. eu quedei sempre de último, cero. Cuidado, pois eu cero, gañei. Bueno, comezamos falando, non me acordo xa de que, pero seguimos falando de absurdo, rematamos falando casi da psicología do cómico. Ao final, isto sempre é facer un pouco de terapia e tal. Pues, E non sei se lle metimos un pouco de medo a Carla, No, Ainda así eu creo creo que, que no, podemos dicir, e imos deixalo así en alto para que teña a presión toda, eu creo que probablemente Carla sexa unha das cómicas máis prometedoras que temos aquí en Galicia. Pois sí, e agardamos vela moi pronto nos escenarios de Galicia que están volvendo a Seguro. abrir, así que, por Ali favor, Carla. estaremos. En Vigo ou onde queiras, ou en Allariz, podes estrearte aquí se queres, no próximo Festival Rir. Bueno. Ou esta noite. Claro, esta No, noite... esta despois, noite, sí. Impro show. Nos pinchitos. Ainda se vai lanzar Pepe. Ainda vai volver Pepe esta noite Tomando eu, os escenarios. como me poñas un licor 43 con cacaolá, o mellor. E isto foi todo, desde a terraza da Casa da Cultura de Allariz, maravilloso sitio, tedes que visitar Allariz, tedes que vir a Allariz a comer, a súa feria de artesanía, a ver o seu río, as súas pontes, os As seus festas regatos do boi. pequenos. O Museo do Xoguete. A comer xamón de boi que está boísimo. Museo do Coiro. O Vaya balneario. coiro, Que Sí. coiro teñen aquí, Teñen uns outlets bonitísimos tamén. E que festival, o Eu Festival quero Rir. vivir aquí. Imos mudarnos, nos quedamos aquí, imos buscar unha casiña xa Pedimos para vivir todos. en Padrón, aquí. Collemos un piso entre os 4. Veña, e facemos un podcast. Facemos unha sitcom. Facemos un veña, unha sitcom, por favor. Por favor. Nunca se fixo de xente que vive xuntos Un de piso. pisos, Eu non vi ningunha. Non me sona. No. Podíamos chamar amigos Veña, Oh, perfecto. ou algo así. Perfecto. váleme. Eu non creo que se fixeran nunca antes. Eu tampouco. Pues perfecto. Venga. Moitas gracias por convidarnos e veña, e de pola sombra, amigos. Falamos de todo menos